O alcalde de Pontevedra, acompañado polo concelleiro de Obras, Demetrio Gómez, visitou esta mañá as obras do pabillón multiusos da Xunqueira, que debería estar en funcionamento a principios do ano que está a piques de comezar. Realmente é unha obra de 2 millóns de euros, que a cantidade é importante, pero importante todo o que se está facendo aquí, que se dando unha volta completa ao pabillón multiusos, que ten un uso grandísimo de moitos deportistas. Tras a reforma, o interior da instalación contará con 2 canchas, que se poderán dividir en 2 unha delas e en 3 campos a outra. Ademais, o polideportivo terá novas gradas móviles e un gimnasio máis amplo e mellor equipado. Os 19 vestiarios, que poden albergar a casi 400 deportistas ao tempo, darán servizo tanto ao pabillón como aos campos de fútbol exteriores de herba sintética e o Instituto Xunqueira 2, que terá acceso directo ao recinto. Tamén se renovaron os servicios e se instalou ventilación mecánica para eliminar a condensación no inverno e aliviar as altas temperaturas no verán. Mellora de iluminación, mellora de pistas, mellora de accesibilidade, mellora de todo tipo de equipamentos, vestiarios absolutamente novos, climatizados, con tamén novos aparataxe para agua quente e, en fin, con todas as garantías sanitarias e ademais con cantidade suficiente para o volumen que se está manexando. Se ampliou tamén moito a zona de gimnasio, que dá servicio tamén para os propios clubes. Na reforma prestouse especial atención á mellora da accesibilidade, ca eliminación de barreiras arquitectónicas e aseos adaptados. É un cambio total e absoluto na medida en que se mellora toda a accesibilidade do pabellón, ten un ascensor e unha pequena gradiña arriba que non había, porque así se pode facer tamén algunha competición pequena. Hai gradas tamén no medio das 2 pistas, co cual é un cambio importante. O proxecto conta cun orzamento de 1,9 millóns de euros, financiado nun 80% con fondos europeos FEDER.